A AMPA e a comunidade educativa do anexo a Lomba conseguiu a continuidade da aula de 3 anos no centro. Tras as protestas, manifestacións e reunións levadas a cabo polas nais e pais da escola, a Consellería deu marcha atrás e mantén o curso de 3 anos. Finalmente, grazas a un apoio e a un traballo contrarreloxo brutal por parte da AMPA do colexio, do anexo, e tamén polos partidos políticos que nos apoiaron tamén, finalmente hemos conseguido que non pechen a aula de 3 anos. O cambio da Consellería é unha vitoria para estas nais e pais por toda a súa loita, pero sobre todo permite evitar as problemáticas que lles causaría o peche da aula. Volver a ter un cole como o noso é fundamental porque é o cole máis céntrico de Vila García, que ten unhas prestacións de plan madruga e de comedor que é o que necesitan as familias para conciliar, e que outras familias tamén afectadas que tiñan outros fillos matriculados non teñan que verse afectados á hora de conciliar e de ter que cambiar os seus fillos de colexio. A decisión tamén permite que o centro mire ao futuro con máis optimismo, xa que o peche da aula poría en risco a continuidade do colexio nos vindeiros anos. Sí, pola nosa parte tamén faremos todo o posible para animar as familias a que se matriculen no centro. Evidentemente hai unha baixada de natalidade importante e, bueno, tamén é necesario que as familias sepan que todas as peculiaridades deste centro e que necesitamos que se matriculen nenos e nenas aquí connosco. Dende a AMPA reinciden nos agradecementos aos partidos políticos, polo apoio recibido polo equipo de goberno de Alberto Varela e polo traballo dos populares Ana Granja, Elena Suárez e Andrés Ballón. O vindeiro 8 de setembro, o centro reabrirá cunha gran festa na que estarán presentes o alumnado de todas as aulas.